Frantz Fanon e Galicia. É disto que vou falar. Frantz Fanon falou de colonialismo e observouno e deixou por escrito no Caribe, en Arxelia, sobre todo ele traballaba ali, era psiquiatra. É moi interesante. Dixo unha cousa, basicamente, que é que a dominación non precisa de violencia. Isto é unha constante sempre. Non fai falta unha violencia explícita, e de feito el falou da violencia simbólica tamén, porque triunfa cando o colonizado, a persoa oprimida, o pobo oprimido, interioriza os valores do pobo opresor, do colonizador. Daquela, el dixo que o oprimido parece que reivindica o seu, pero está mirándose cos ollos do colonizador. Quere parecerse a el. E aquí, por exemplo, el usou o exemplo do blues, non? A música dos escravos, sí? E tocámola e facemos espectáculo dela e o colonizador maravíllase diso. Por onde vou xa se sabe, non? Ou teño que explicalo? Sí? Fanon e Galicia. Diría que a víctima admira a quen a despreza. E despreza o que é. Daquela quere parecerse a ese opresor e sinte vergoña. Ese autoodio. E ese autoodio, e Fanon tamén o explicaría, que eu digo sempre, non? Que en Galicia é herdanza, e levo anos dicindo que o galeguismo este de o que se ve, o que se proxecta, non o que é de corazón, e de mente, que diría Fanon, está cheo de autoodio. E é herdanza. O colonizado vive nunha tensión constante entre o que é e o que quere ser. Logo non é unha loita polo que é, senón que é unha enerxía posta no que quero ser. E o que quero ser ten que gustarlle ao colonizador. Violencia simbólica, según Frantz Fanon. El diría que a violencia simbólica é o paso previo á autodestrucción. E prodúcese en etapas. Na primeira etapa sería a desacralización. Coller todos aqueles nosos símbolos referentes e facer deles algo gracioso e moderno, porque o colonizado fascínase polo moderno, aínda que destrúa o propio. No paso 2, habería banalización. Aqueles símbolos e aqueles referentes e todo aquilo cultural e a historia pasaría a ser un adorno. Dentro desa falsa loita polo que son, todo isto, polo que se supón que loito, é só un adorno. Dixo Fanon. No paso 3, habería unha reversión. Todo iso pasaría a ser obxecto de consumo. E, no paso 4, habería o desprezo. Sería cando todo iso se vai convertindo en algo ridículo, en algo que podemos superar. Xa dixen todo aí. Fanon diría que o colonizado vive cunha máscara. Eu creo que el dixo algo así como, que non o teño anotado, a pel negra cunha máscara branca. É dicir, o negro, pero que se identifica co branco. Esa máscara
representa unha identidade allea. Sí? En lugar de, aquí en Galicia, en lugar de ser nós, non, que a nosa identidade, o galeguismo de exposición, estaría representando unha identidade allea para atopar aceptación. Busca a validación fora, comezando polo colonizador. Quere gustarlle ao colonizador, quere parecerse a él. E aquí entraría o de sustituir a lingua, que isto xa se viviu, colle discursos importados, o colonizado colle discursos importados e movementos alleos e explícase desde eses. Explica a propia identidade e esa loita, que non é loita en realidade, con discursos importados e con movementos que son alleos ao propio movemento nacionalista. Neste caso, que isto expliquei no vídeo de Zizek. Cando mesmo discursos que contradín aquelo que é esencial e que debería ser raíz no galeguismo, úsanse para explicar o galeguismo. E a memoria pasaría a ser decorativa, que isto é algo que dixeron moitos filósofos, tanto para falar de colonización, de totalitarismo, a estetización esta de, non? Esa manifestación onde facemos unha performance, levamos as pandeiretas, sí, todo así como de cara a fora é todo adorno, e adorno da miña loita. A cultura sacada do contexto para convertila en algo performativo, en ese espectáculo. Os colonizados, según Fanon, autodenomínanse progresistas. É como, quero conservar o de sempre, pero eu son progresista. Pouco que dicir, que consiste en coller o discurso do colonizador e maquillalo de revolución. E adornalo con todo iso que nos é propio, con todo iso cultural, con todos os referentes, coa nosa historia, pero só como adorno. O discurso que hai debaixo é o discurso do colonizador. El chamaríalle, Frantz Fanon chamoulle a isto progresismo colonial, que destrúe a cultura desde dentro. E iso é o que eu levo anos, non así ao mellor de forma pública, pero sí nos meus círculos nomeando. En Galicia hai autoodio e hai unha autodestrucción. Todo, parece que cada cousa que se fai na defensa do noso, cando ti a miras ben, acaba co noso. Rachar un libro de Rosalía de Castro, que é o que eu vi, os vandalismos que vemos, por exemplo, agora o último na Coruña contra a exposición de Castelao, a ver, hai cousa dun ano e pico que lle pintaron a cara á estatua de Ángel Casal, todo isto que vemos, que non ven do españolismo nin nada, porque eu vino cos meus ollos, son ese galeguismo de fachada que simbólicamente se apropia do cultural para defender, en realidade, o discurso do colonizador. Para defender, desde o galeguismo, movementos alleos e discursos importados. É así que se produce ese
ese progresismo colonial, esa especie de autocolonización, onde destruímonos desde dentro. E Fanon diríanos que o primeiro paso para liberarnos é nomear e sinalar esa violencia simbólica, sinalar e describir os efectos que ten. Dicir que cando ti sacas a Rosalía dese significado orixinal e a disfrazas e a usas como a usas, eso é violencia simbólica e estás destruindo o seu significado. Nomear e sinalar crea un novo marco simbólico e entra ao discurso e á psique colectiva e é o primeiro paso para poder liberarnos da autodestrucción que se exerce desde ese progresismo colonial que nace de partidos e institucións máis libres ou menos libres que exercen toda esta violencia simbólica e que convirten en adorno, en estética, aquilo polo que din loitar. Por iso eu o quero nomear. Quero nomealo para que exista un discurso que hoxe é o meu, que di que imos mal. Que di iso é violencia simbólica, que di iso destrúe a nosa cultura. Iso deforma a nosa memoria. E vou non seguir dicindo, non teño pensado calar. Faced o que vos dea a gana e eu vou non sinalar.